A empresa que xestiona os autobuses urbanos reunirase mañá pola mañá cos traballadores, pero non haberá representación do Concello. Desconocemos se a terceira parte en cuestión, que é o Concello, se se vai sentar tamén nesa reunión. Nos pensamos que non. Entón, bueno, a ver que sale mañá. Nos, de todas maneiras, seguimos dicindo que non vemos gran vontade por parte da empresa porque por que non sentarnos hoxe? Por que esperar un día máis? Por que demorar esas cousas? Nos seguimos dispostos a sentarnos a calquer hora, sempre o dixemos, a calquer hora, en calquer momento. Seguimos expectantes dunha chamada telefónica. Que é mañá? Pois seguiremos aquí reivindicando o noso e pelexando por o que é noso. Fronte ás acusacións de sabotaxe, os traballadores aseguran que únicamente impiden que circulen aqueles vehículos que non están en condicións de pasar a ITV e que os danos que presentan son anteriores á folga. A empresa sigue dicindo o tema dos sabotaxes e tal. Nos do comité de empresa condenamos calquer tipo de sabotaxe, por suposto. O que sí que fixemos como estes días un seguimento da saída dos servicios mínimos, e os servicios mínimos que, por exemplo, había algúns coches con lunas rotas, e non lunas rotas destes días, lunas rotas que levan tempo, que non sabemos se iso pasa a ITV, non queremos deixar que eses coches circulen así para que ainda digan que eso ven sendo provocado por a folga. Entón, eses coches volveron para dentro. Agora mesmo, a primeira hora saliron todos os servicios mínimos, exceptuando a línea 1 e o tren termal, porque non hai reposto, pero agora mesmo a línea 1 está funcionando, co cual casi esta totalidade dos servicios mínimos funcionaban perfectamente.